Rogo oral a respecto da instalación da escultura de Ramón Conde que homenaxea os irmáns da Lixivia. Desde o Grupo Municipal do BNG reiteramos con este rogo oral o profundo malestar co Goberno local á vista da falta de respeto á memoria dos veciños de Monte Alto, Jaroes, Bebel e France, popularmente coñecidos como irmáns da Lixivia e fusilados no Campo da Rata en 1936. Unha falta de respeto extensiva á memoria do irmán sobrevivente Pepín García García, quen conseguiu fuxir a Montevideo, e a súa filla Selva García, gardadora da súa memoria e a que este Goberno local lle debe a execución dun compromiso. O 1 de xullo de 2020, a Xunta de Goberno local aceptou a doazón dunha escultura en memoria dos irmáns da Lixivia da autoría de Ramón Conde e doada por Selva García. Posteriormente, o Goberno de Inés Rei comunicoulle a esta a ubicación da devandita escultura na rotonda de confluencia das rúas Paseo Alcalde Francisco Vázquez, Manuel García Canzobre e Regata Catisarc. Transcorridos máis de 4 anos desta comunicación, nada se soubo deste compromiso do Goberno local e a homenaxe de recoñecemento público e reparación da memoria persoal e familiar destas vítimas do franquismo segue sen se realizar por parte dun Goberno que se autodenomina progresista. Nin a familia das vítimas da Guerra Civil nin o propio escultor comprenden a que se debe esta dilación na execución dun compromiso por parte do Goberno local, nin moito menos a incomunicación exercida como amparo da desmemoria democrática. En consecuencia, o Grupo Municipal do BNG realiza o seguinte rogo: que o Goberno municipal asuma o seu compromiso e execute no lugar comprometido e a maior brevidade a instalación da escultura de Ramón Conde que homenaxea os irmáns da Lixivia como mostra de recuperación da memoria persoal e familiar das vítimas da Guerra Civil e da ditadura na Coruña.